Os tesouros humanos vivos son individuos ou grupos que posúen en sumo grao as habilidades e técnicas necesarias para crear, producir e reproducir determinados elementos do patrimonio cultural inmaterial, sendo testemuñas das tradicións culturais vivas no seu territorio. En xeral, podemos considerar que estas persoas portadoras son as mantedoras e transmisoras das diversas expresións do patrimonio inmaterial. Coñezamos algún destes tesouros vivos. Chámome Camilo Ribeiro Alonso, nací o 35. Teño agora 83 anos. Isalina Fernández, nací en 1943. José Manuel Camiña García. Nacín o 17 de setembro do 49. Eu chamo-me Maria da Conceição Gonçalves, nasci em 1949. Joaquim Matos Fernandes Barreiros, chamo o meu nome. Eu nasci no ano de 1919. Eu chamo-me José Pereira, nasci em 1944. José Ramón Rocha Sánchez. A fecha de nacimiento, 22/5/45. Então eu chamo-me Glória de Jesus da Cunha Cancela Fernandes, nasci em 1947. Clementina Ozores, bueno, nacín aquí un 16 de diciembre do ano 29. Os peixes que os nosos devanceiros extraían do río adoitaban vir en grandes cantidades e concentrados en períodos curtos de tempo. Por este motivo, deberon inventar modos e sistemas de conservación para así alongar a todo o ano a súa utilización e poder diversificar a alimentación, alternando as colleitas do río coas da terra. Aprendi a secar o peixe com a minha sogra. Ela é que me ensinou, porque o meu sogro era fogueteiro e antigamente os meus sogros ofereciam jantares às comissões de festas. Em agradecimento por terem sido contratados, eles depois ofereciam jantares às comissões de festas. E sempre se secou o peixe. E eu aprendi a abrir o peixe, a limpar, com a minha sogra e com as minhas cunhadas. Secava-se para se conservarem. Agora, nós conservámo-lo nas arcas, seco, porque ele fica com um paladar diferente do peixe fresco, não é? Seco e metíamos nas arcas congeladoras. Antigamente, dizem que se guardava nas caixas do milho. O milho debulhado, nas caixas, e o peixe punha-se lá pelo meio e ficava sempre bom, não se estragava. O peixe seca-se, abre-se, limpa-se-lhe as tripas e as guelras e depois escala-se. Dá-se-lhe um golpe desde o rabo até à cabeça e fica aberto. Tem que se ter muito cuidado a tirar o sangue todo. Tem que se tirar o sangue todo. Não pode ficar com sangue, que é para não atrair as moscas. E depois põe-se com sal, bastante sal, durante 12 horas. Depois, passadas essas 12 horas, lava-se e põe-se de molho em água limpa durante outras 12 horas. E depois vai para o fumo. O fumo é 3 dias, 2 dias, conforme o tamanho do peixe. Sempre fuminho, seguido, sem chama. Lenha boa é de carvalho. Lenha boa é de carvalho. Mas nós aqui também secamos muito, à base do serrinho. Depois de tirar do fumeiro, lava-se para lhe tirar aquele pó da cinza, não é? E vai para a arca. E já se conserva um ano. Pronto, este está pronto a comer. Está temperadinho, pronto a comer. Tem aqui o sítio onde nós penduramos com um fio de vela. É sempre aqueles nobelinhos de fio de vela. Esta parte agora está seca, mas é aqui dentro que nós metemos bastante sal quando vamos salgar. Pronto. E depois pendura-se duas a duas, pendura-se assim duas a duas. Assim, duas a duas, penduradas, postas no fumeiro e pronto, 2, 3 dias estão prontas para comer. Estas están... Ficam desta cor. Estas estão prontas para comer. Para cozer conforme estão. Cozidos em água, sem sal, sem nada. Põe-se uma folhinha de louro na água, só para dar um paladar especial. Se fosse para fritar no azeite, deixava descongelar e depois azeite quente, fritavam de um lado, fritava do outro, tirávamos para fora, punhamos num prato, regávamos com azeite fresco, azeite cru e alho picado. E acompanhava com batata cozida. Sequei. Ah, secou? Elas estão secas. Elas estão secas. Estavam no congelador para se conservarem. Ah. Mas acho que sim, porque ganham um bolor. Ah. Ganham bolor. Ao ar elas ganham bolor, ganham umas pintinhas pretas. Que eu já tentei deixá-las aqui conservadas no fumeiro e tive que as guardar. Pronto, isto é o meu fumeiro normal. Tem aqui as barras que dá para pendurar os chouriços e dá para pendurar o peixe. Desce aqui, tem ali um cabo de aço que dá para descer, para pendurar o peixe e depois sobe e fica ali. Aqui faço a fogueira, também dá para fazer os grelhados. O río Miño sempre foi un punto de confluencias das culturas e dos saberes en ambas beiras. O río para Goián foi medio de vida, okay? Medio de vida durante os anos de crisis. Nós, quando éramos mais pequenos, íamos para a beira do rio, onde tivesse assim areia, uma espécie de praia, sabe? Passámos ali no verão, passámos ali o dia todo e depois vinhamos à noite. Meu pai de pequeno tamén foi ao río, porque meu abuelo tamén era pescador. Mas naquela altura as pessoas, mesmo pessoas assim, que não, amadores, iam ali para o rio e punham-se ali a pescar aquele peixe mais miúdo, não é? Que não, e era assim que a pessoa passava aí o tempo e pronto, e ainda trazia algum peixinho para casa para comerem às vezes, porque era um alimento que não, já não o compravam. E eu empecé por pescar, primeiro pescaba anguías, e logo pois fun patrón e tiña a medias unha gamela con este amigo e íbamos pescar. A muller del, a máis eu, nunha gamela e ele na gamela dele. Ele era o que nos botaba as redes e anclábanos no medio do río e quedábamos alí a esperar a que empezase a subir a marea, horas alí, a Chicha máis eu a esperar, mentres rezábamos o rosario, eh? Rezamos moitos rosarios a esperar a que crecese a maré, tiñas que estar horas alí no río de noite, eh? E algunhas veces a chover. O río, porque eu creo que máis que nada son as aguas contaminadas. Iso aquí ao río, <clears throat> se collen acá un calquera botar e calquera tal, xa o queima. En cambio aí as depuradoras xa o momento vai para o río. No. Aí sabes co embalse, se hai lodo, se hai, falando mal, merda, iso queda todo aí, despois acumula aí e cando lle abren, esa borralla por baixo ven todo pa o río. Eu acórdome de rapaz pequeno que estaba a firga daquela autorizado, eh? E mirabas o fondo a 10 metros ou 12 de fundura e agora un metro e pico xa a carretera, xa non mira máis o fondo. E diferencias do caudal, pero metros e pico. Nunha hora, eh? Nunha hora súbeche 4 ou 5 metros e cando vas dalí a 2 horas está seco redondo outra vez. E entón a rede non pesca no seu punto. Por culpa das variacións dese caudal, que non sabemos cando van a ser nin como van a ser, neste caso, pois eu buscando en internet, bueno, atopei neste caso un sitio donde se atopa o nivel actual por horas que leva o río, neste caso o nivel máis cercano é o de Salvaterra, en función das aberturas comportas do embalse de Frieira. E con iso consigo saber se está baixando o río, se está subindo, se esta noite subiu moito o caudal do río, pois seguramente a rede teña lampreas. Fora ao río baixo collía sempre lampreas, agora se o río vai baixo, olvida, colles unha lamprea lá de Pascuas en Flores, verdad, Camiña? Acórdame as carballeras, as truitas, eh? As carballeras, a hasta aquí pola agua, de noite. E veña, tres ou cinco truitas. E ve truitas aí como uns cercos. Agora non mira usted unha truita. Non se ve unha truita. Acabou. E no río Miño, pois tamén, o sábalo hai algún pero pouco, non como daquela, lampreas aínda vai habendo, meixóns tamén moi pouca cousa,. Non sei, o motivo de acabar non sei cual foi. Antiguamente pescaban máis porque non existían as redes de arrastre alá abaixo, eh? No, non quedaron eso, eles dicen pero será o peixe que ten que subir sobe, porque aquí non se pesca tamén sempre. Mais agora xa os domingos aos sábados non se pesca. E era sempre coller un peixe, por aí arriba se les pesqué, sempre coller un peixe, claro. Se aquí non hai rede ningunha, collía moito máis, ese é lógico. A nós sempre nos fastidian por todo. Non podemos coller angula, non podemos coller anguilas, nada, todo alá abaixo, non sei que, ou así. Hai moito furtivo, eso hubo sempre e sigue habendo. O que vai cunha red ou con moseiro ao río, eso non fai mal ningún. Eso é tontos que son a marina e cuatro chivatos, pero tú vas ao mellor no Natal a ver se pillas unha lamprea. Se a pillas, pillas, se non a pillas, non a pillas, pero que che fai unha lamprea? Unha cousa legal. Nada. Houbo momentos nos que, por motivos de miseria, os lugareños tiveron que acudir a actividades delictivas. É o caso do contrabando, onde o río serviu de canle para o intercambio de mercadurías. Pode passar, às vezes passava-se mal porque isto é assim. Eles saíam direto ao rio. Mas o que se passava é que eles já, pronto, era como era o trabalho deles, eles já iam de manhã cedo lá para a beira do rio para verem, para controlarem ou os carabineiros do lado de lá já, ou o guarda fiscal do lado de cá. Para quando eles depois saíssem um bocadinho para outro lado, eles conseguiram passar o contrabando. De noite, o río tamén supuña o vir as mercancías, viñan sempre de noite, mercancías que escaseaban aquí, como eran a cuestión de as telas, eh. O contrabando deu moito dinheiro a gañar. O aquel que traballaba ao fondo que tiña medios, porque claro, se un salía, podía salir unha noite ben ou un mes ou pero lá había un día que caía, e iso é tanto que ter tipo. E depois, bom, naquela altura não havia o telemóvel, mas comunicavam-se uns aos outros já para dizer, olha, é agora o momento de passar. E então é quando passavam. O meu tio era guarda e quando ele nos via, ia para o outro lado, que era o irmão da minha mãe. Mas muitos foram apanhados pelos guardas. E a veces había que entrarlle, sempre había un que era veterano, e cando había os novos, o veterano encargábase de dicirlle, mira, que aquí pasa isto, e se podemos sacar 5 euros de sueldo para outros 5 alí, son os tal. Entón, entre eles falaban, e dice, Camilo, tranquilo que non hai novedad. Entón, veña. Mas eu lembro do meu marido dizer que iam buscar o café de noite, que era o contrabando do café, eram sacos e sacos de café que eles traziam, e ele levava o metrô, ia a nadar, que era mais para aqui, para o peso, ia a nadar, punham a roupa numa trouxa, em cima da cabeça atavam com o cinto e os sapatos e eles atravessavam o rio. E quando chegasse lá vestiam-se, quando viessem para cá faziam a mesma coisa, despiam-se e depois vestiam-se cá. Non había plástico daquele tempo e cuántas veces a mercancía viña mollada. Então ia buscar às vezes algumas coisinhas ali, antigamente no tempo da guerra civil, ia buscar a tui. Ia, que eu tinha uma vagonete, mas não era para vender nem para nada, era para casa só. O río, unhas cousas viñan e outras iban, non? Moita gorra se vendiu na nosa casa, Dios mío, das gorras, o sea, iban das vascongadas para Portugal. E as zapatillas, eu creo que tamén as alpargatas tamén iban de España para Portugal. E que viña de Portugal? Café, de Portugal viña o café e o tabaco. Mas nós tivemos aqui um, não sei se vocês ouviram falar, o Zé Diabo. O Zé Diabo era um contrabandista aqui em Penso, que era aqui de Penso, era um dos maiores contrabandistas aqui de Penso. E era um tipo que era, até ele tinha o nome de Zé Diabo, que aquilo safava-se em tudo. Mas infelizmente veio um momento que um carabineiro matou-o no rio. Ele vinha atravessar para cá porque já tinha coisado e o carabineiro na água matou-o na água. O carabineiro matou o português, esse tal Zé Diabo na água. Aí é que foi um bocado triste porque depois, claro, houve uma certa polémica nesse sentido, porque, pronto, mataram uma pessoa sem defesa, porque estava na água, não teve, já não era tão fácil como se por acaso tivesse... Mas não, ali é verdade que aquilo foi um bocado polémico. Un home, algo gañei, home, pero gastábase moito, porque íamos aí, cando era por un contrabando, íamos aí pa tenda dun tal Pepillo que foi da Guardia Civil, logo, o sea, botaron fora non sei por qué, e logo meteron no contrabando. E logo, cando xa iba a entrar outra vez xa sargento,. E colleron el con contrabando e logo afora. Entón, íamos para aí, e ao mellor hasta as 3 ou 4 da mañán que se iba ao río, pois nada, alí a xogar o golepe. Se non gañábamos, ese se perdía. Pero bueno, algo foi fendo, algo foi fendo. Para seguir defendendo, pero aínda comprei, tuvemos tres tractores, bueno, fixen a casa, tal, vamos tirando. Nunca se pasou fome nin nada, pero bueno. Lamentablemente, tamén aquí a emigración sacudiu con forza. Porque eles gustaban de ir, gustaban, non? Tiñan que ir á procura dunha vida mellor que aquí non tiñan, que aquí non encontraban. Eso estuvo sempre na Francia, 40 anos. Estuvo na Francia. Eu diñeiro, mandaba diñeiro, eu gastaba. Bueno. Pois el mandaba diñeiro e eu gastaba. Meu pai foi emigrado na França, esteve na Arábia, esteve na África, na construção. Tudo para a França, o que migrava era tudo para a França. Porque agarraram aquela coisa de ir para a França, todo mundo queria ir para a França. E era uma terra boa, que foi a terra boa, foi a terra que fez algo Portugal, foi a França. Aqui a maior parte está tudo na França. Há quem está no Canadá, quem está nos Estados Unidos, tudo mais, mas a maioria dos imigrantes daqui de Castro é a França. O papá marchaba para o Brasil. E de vez en cuando, bueno, viña así cada 2 anos ou así, e logo, claro, cada vez que viña un mociño máis, non? Pasaron a pé, antigamente, daqui para lá. Os primeiros começaram a ir para a França, para a Espanha. Fizeram a pé daqui à França. Eu casei-me com 17 anos e meio, fui para a França e estive lá 49 anos. Eles contavam tanta coisa. Tinham que fugir aos carabineiros, tinham que fugir aos guardas, e a maior parte deles ainda foram presos. E depois é que os foram tirar da cadeia. O padre Aníbal ainda foi tirar vários da prisão. Da espanhola, onde eles ficavam, onde eles eram apanhados. Principalmente os primeiros começaram a ir, porque depois um já levava o outro, e ele depois já foi começando a melhorar um bocado. De Goián había moitos que emigraban ao Brasil. Uns chamaban aos outros. O meu avô, pai da minha mãe, emigrou para a Espanha com 15 anos e conseguiu progredir na vida e era capataz na companhia telefónica. Pero cando se empezou a crisis, empezaron a fallar o negocio deste dos transatlánticos tamén. E o Brasil tocoulle tamén esas épocas de crisis e entón non mandaban os diñeiros, non mandaban as mensualidades que acostumbraban a mandar. E aquí a xente vivía diso, do que lle viña do Brasil. Os coñecementos que se adquiren dos antepasados son transmitidos tamén ás novas xeracións. Empezaron, se quedaron os meus netos, no sitio meu se quedaron os dous, que enseñei aos dous a tocar, e por eso xa digo, isto non hai ni unha trabada das que hai por aquí, que vostede vere non hai que lle meta man. Levo iso desde os 6 anos tocando, era un crío, e ahora mismo teño 26, e nada, fai 3 anos, vai facer 4, collín a directiva de Treboada, xa co anterior presidente, bueno, tuvo que deixalo e foi todo por meu abuelo, hubo que porse mans á obra e nada, levamos así 4 aniños casi. Teño un salero de bombo que son a hostia, sí, moi ben, moi ben. Empecé a tocar porque iso, vimos aquí o noso ir polas festas, cando é a festa, vamos cos bombos polas casas, pedindo e demais. E bueno, como son aquí as festas do pueblo, pois meu abuelo iba por outra pola miña casa e dicía: "Veña, rapaz, tá, oye, colle o bombo e vente con nós". E foi así, foi así, foi así, foi a máis e aquí estamos ahora mismo. Eu é unha cousa que me gustou sempre e sígueme gustando. Eu disfruto velos tocar, disfruto, bueno, moi ben, moi ben. Sí, daquela sí era o único profesor. Era mirar por maiores, aprender e así, a vella usanza. Iba con esa xente toda, porque eu era rapaz, pero gustaba esto, pegaba moi ben, porque enseñoume moito meu tío tamén, o cesteiro ese, eu iba con eles a todos lados. Como todo, hai que ir sempre evolucionando. Antes ao mellor tiñamos 10 pezas e ahora xa temos 30 pezas. Son de outras formas, novas, son moi diferentes. El non, o meu fillo nin de pesca, nin de caza, nin de nada. Teño dúas escopetas, están na Guardia Civil, que lle levou a su meu fillo a Guardia Civil, que non quere saber de nada. Hoxe a juventud hoxe non quere saber de ríos. Sacado este rapaz, Vivimos nunha sociedade completamente enfocada cara á industria, ás cidades e todo iso, cando realmente vivamos na cidade ou non, todos temos que comer, realmente todos temos que vivir do campo dunha maneira ou doutra. Así que, a ver, eu cada vez, pois este ano que empecei co tema da pesca, valoro máis iso, o sea, considero moito máis riqueza esta xentiña que leva anos traballando pois pa comer, pa sobrevivir, cando nós agora, bueno, neste momento facémolo como un hobby. Ahora a xuventud non quere saber do río. E as mulleres sabes que menos. Si van un domingo cando chegan alí, pois ao río, papá. E no, ah, vamos contigo. Pero aquilo de dar un paseo tal, pero afición ninguna. Ensinei meu filho as primeiras coisas. O Kim Barreiro. A primeira coisa, as primeiras notas, a primeira... O acordeão, como era o acordeão, e depois ele é como começou a estudar, metido na música, já que eu não aprendi, metido na música. Naquele tempo era difícil, sabe? Sim. Eu creo que xa, non sei se falaremos os dúas dúcias, eh? Son os viellos que quedan, pero tamén como xa non salen, tampouco xa tampouco se fala. Xa, cada vez fálase menos. Ou morrer eu e os da miña quinta, acabouse. Xa non... Dá tristura, eh? Dá tristura unha cosa, porque está aí e era un recuerdo, pero agora xa que se lle vai a hacer? Como todas as cousas, tocoulle desaparecer, non? E é unha lingua viva, non? E ten un momento de auge, ten un momento de auge e ten un momento de desaparición. E agora, pois, tocoulle morrer. Tócalle morrer, claro. A nosa treboada en a do Goián estuvo un punto de desaparecer, pero bueno, foi a do Torrón tamén, pero a nosa, a máis treboada máis o miño, desde que formei eu, foi a máis, a máis, a máis, e aínda hoxe siguen nun momento de dicir, no, acabou. De momento están marchando ben, agora va o meu neto, está marchando ben. Es como no, a tradición sempre hai que mantela, é algo que nos a tradición, e nos encantan esas pezas antiguas, son estrondo total, e dices, aí veñen os bombos, aí está a festa. Eu chorar nunca chorei porque era a verdad que fun dura. Eu non chorei. Sabes por que? Sabes que moitas veces porque choraba? Porque me batía miña irmán. Como falase unha palabra en gallego, miña irmán dábame unha morrada tan grande na boca que me faía calar. E eu nada máis cerrar a porta xa falaba gallego, claro, e dicía, caliña, cálate que te van a ouvir os de Porriño, porque os de Porriño logo, as de Porriño pensaban que eran máis que nós. Sí, porque Porriño xa era máis ciudad. Unha parte de ainda se vive da imigração. A maior parte das, mesmo das senhoras que são viúvas hoje em dia, vivem das reformas francesas. Daquela máis as lamprea iban regaladas as lampreas a 2 pesetas e a 5 pesetas bo. Podía comela os pobres porque non era tan cara como ahora. Pa negocio, aquí no, a lamprea non nos dá negocio, dános traballo. Unha noite ao mellor 100 kilos de anguila daquela, e aquel día foi un tractor, logo foi o tractor a buscar o anguila ao río. Que era que fartura. Comían bajaliñas, comían... A gente antes era muito melhor que agora. Por quê? Porque estava mais, era mais gente, era mais unida, ajudava mais, era muito mais comunicativa que agora. Não sei, acho que foi de haver assim um bocado mais de dinheiro ou assim outras coisas que mudou assim um bocado o equilíbrio das pessoas. Penso eu, não sei. O meu pai sempre disse que os filhos dele haviam de ter uma enxada mais leve que a dele. Já não é o que era, sabe? Eu início até falava. Sim. O acordeão, quando era novo, até falava. Tinha outras, a juventude, agora a minha idade já não é, não, já não tenho.